María, antes de empezar, estive mirando este libro, non? Pasando, unha cousa que me chamou moito a atención son as fotografías. Vamos a decir de que, porque creo que é fundamental nos libros de cociña unhas boas fotografías, a parte de que as receitas estén ben estruturadas, non? Mira, pero pues, entra neste caso, ganas de comer. Sabes que no, a verdade que creo que non presentamos moito libro de cociña, non me dou conta. Pero bueno, este, sobre todo, a ver, non presentamos libro principalmente en castelán. E este libro, que se titula Cocina Gallega, está publicado por Larús, si é en castelán. O que pasa é que se traemos aquí é porque o autor, Alfonso López Alonso, é galego. De feito, ten un blog de cociña que se chama De Rechupete, que levou incluso un premio como mellor blog de cociña no 2014. E o que ti decías parece moi interesante. É dicir, el, a pesar ese, nese blog, el é galego e sempre tira para as súas raíces. Entón, sexa na preparación ou sexa nos produtos, xa non falo deste libro específico, sino que xa é de cociña galega, sino en xeral, el xa tira para os produtos e máis para as preparacións. Porque o que máis coñece, o que máis preto ten. E claro, e sempre presume de que temos moi bons produtos. E entón aquí o que fixo foi unha selección desas receitas que di el máis demandadas da cociña galega, con fotografía, pero ten unha cousa boa que ti decías, con fotografía, si é certo que cada receta trae a súa fotografía, a fotografía do plato final, do resultado, pero é apetecible. A maiores, si hai algunha receta un pouquiño máis complicada, trae tamén unhas pequenas fotos do paso a paso, como para que vayamos... unha especie de fotograma para que saber vayamos como vendo como vai indo o resultado, non? Antes de chegar ao final. E para min ten unha cousa que me gustou moito e é que ao principio, antes da receta, fala un pouco de onde provén esa receta. E aí, mira, eu teño que recoñecer que é a primeira vez. Que son de concellos específicos, sí, ou teño un orixen determinado. Un lugar determinado. Eu teño que decir que é a primeira vez que vexo nun libro de cociña galega. É probable que a mí se me salten, que tampouco os coñezo todos, pero que veña como caldo de gloria. E ademais, pero caldo de gloria de Rosalía. No, eu xo coñezo, claro, efectivamente, pero que me refiro que nunca vin nun libro de cociña e que ao principio faga precisamente referencia a eso. Este caldo se ha hecho famoso gracias a la poetisa gallega Rosalía de Castro, que lo menciona, fala do poema, fala que o 24 de febreiro, que é o aniversario do nacemento de Rosalía, se celebra o día de Rosalía en Padrón en outras localidades e que se sirve que este caldo. Ese caldo, caldo de gloria. Por eso digo que tamén me parece moi interesante o feito de que poña, que documente... efectivamente, de onde veñen esas recetas. Un pouco esa orixe, non? A tortilla de Betanzos... Tamén fala de que, bueno, fala de que as de Betanzos son as máis famosas, hai outros sitios... Pero hai outros sitios onde llevan outros ingredientes. Digo, a min, a verdad... Pois pareceme moi interesante. Teño que me gustou moito. A min tamén, cando estuve mirando así as beso que che decía, as fotografías, hai algunhas recetas que traen fotogramas pequenos de, para ir vendo os pasos. E despois outra cousa tamén, que, bueno, hai que estar cas novas tecnoloxías porque se pode descargar o código. O vídeo da preparación da receita. Pois é un libro moi completo, un libro moi gustoso en todos os aspectos. Por que nos gusta comer. Por eso, porque nos gusta comer e porque os que lle gusta cociñar. Podíamos, incluso, creo, e ti xa o coñeces máis que eu, podémolo recomendar aos iniciados na cociña. Ben, moi ben explicado, a verdade que sí. Eu estou botando un vistazo e veñen moi... É moi fácil de entender, refírome. Veñen os pasos moi ben explicados. Para grandes chefs, para iniciados na cociña, para os que lle gusta comer. Bueno, é dicir, para todos aqueles que estén interesados en todo o que é ao redor da cociña, e sobre todo da cociña galega. E os que teñen inquietudes por saber o que comen e de onde veñen e de onde procede. Pois, xa saben, nas súas cociñas teñen que estar este libro, nas súas cociñas e paralelo tamén.